Me facendo moito cariñito, pero eu estou preparado para o peor. Moi bon. Estou preparado para o peor, que tal? Seira ben aquí, Quere probar unha... Quere probar unha... É que non sei nada, non sei se teño dereito eu a probar. Home, claro. A ver. As filloas, a ver. Mira outro tamén, no, por valla dous. Están boas, Eu Están boas, Eu ainda non as provei, a ver. Están... Como que las probaches? No, A ver. Están moi ricas. Ainda non lle collín ainda de todo o sabor, Son as únicas, en Galicia, son as únicas que se fan así cuadradas. E a pedra, hai outros lugares que as fan a pedra tamén? Pois ustedes, isto é unha pedra. No, Ah, non, é unha É unha plancha. plancha. é unha E plancha. onde se fan a pedra? Na baña, me parece que é. Vale, é que nós tivemos aquí xente que as facía en pedra, Sí, pero estas son planchas, pero bueno, Estas son planchas. porque na pedra tamén saen cuadradas. Do Prudencio! Ai, que tal? Que é aquí? Que bien. Filloas, fillas. que son para comer. Sí, son, proba. Bueno, a ver, Veña do Prudencio que lle teño que contar unha cosa. Que pasou? estamos aquí. Que pasou? Que onde estaba? Conta. Onde estaba? Que pasou? Chamaron de Roma. Como? Que chamaron de Roma. Como que chamaron de Roma? Chamaron de Roma. Unha chamada de teléfono de Roma. Pero quen chamou? Non sei, non lle entendía nada. Falaban italiano, logo. Pues non sei se era italiano, pero non lle entendía. Espera. Espera. Claro. O mellor. Xa sei. Están pensando en usted, don Prudencio. Espera que non o creo. Don Prudencio, que ben fixaron, pensando en usted, don Prudencio. Que claro, non me dará conta. Pensaron tamén en min. Homelo. Non se imagina usted de branco? Claro que sí, de branco inmaculado. Ai, claro que me imagino, non me vou imaginar eu de branco. Como cristiano. Como cristiano, como católico, como apostólico e como romano. Non, como outro. Cristiano Ronaldo, que o xogaba no Madrid, cando estaba de blanco. Sí, tamén. Pero estaba pensando no Papa de Roma. Xa estou vendo a don Prudencio no balcón ali do Vaticano falándolle a todo o mundo. Urbi et orbi. Que di? Nada, son cousas de papas, ti non entendes. Cousas de papas? Cousas de papas. Falan así? Sí. Joder. Léveme con usted, por favor. Aquí? Ao Vaticano? A Roma? Sí. Pero para qué? Pode ir de pinche. Como lle chaman o... É camareiro, non é camareiro, pero... Non sabes como se chama o que... Ten un nombre raro. Non sabes? Non. Pides papas. Pide papas. Pedindo papas, está todo Dios ahora pedindo papas. Bueno, A ver. Un papa polo... Chámase Camarlengo. Non ves as noticias logo. Joder, pinche quedaba mellor, que era máis fácil, polo menos. Pero sí, ai, que me dera, Veña, léveme con usted, por favor. Home, por favor, santidad. Vou non pensar. Santidad? Como dixestes? Santidad. Home, se mo pides así, claro que te levo. Dulce, oístes? Ai. Chámolle burro cabalo. Santidad. Quen me dera. Mira usted, Santidad Prudencio III. Xa tres. Xa levantou, xa foron dous, alá, Cuidado. Teña cuidado. Como pasa o tempo, É que fixeron moi ben escollendo a usted, Fixeron a min? Claro que sí. Usted... Ti crees? Ti crees que xa me escolleron? Usted naceu para iso. Para papa, sí. É o que fala todo o mundo, non lle chamo outra cousa. Sí. Para papa? Sí, usted para papar é o mellor que hai. Que di, sabe? Que di? Sí. Porque comer unha filloa? Bueno, chama. Papa filloas, papas antares, papas ovas, hasta lle chaman papa hostia. Que? Non seas hereje. Pero, ti non as pensas ou que? Non toma así. Non toma así. A ver, teño fame, sí, ainda non sei. Comín agora aí
nada de filloa, pero... Unha filloa non sabe nada. Non dá tempo Pero nin se daba máis, se tú era... Se me deran máis... Non se preocupe, home. Eu xa pensei en usted. Sí. Sí, xa chamei, pedín comida desta a domicilio, desta que traen. E dixenlle, oye, poden traer ao lugar. Te levo para ali. Home, mira que está. Aquilino García. Aquilino García son eu. Por fin te atopo. Home, que tal? Non estabas na casa e tiven que chamar por teléfono. Como? A min? Chamaste a min? Chamei. Home, non me chamo. Non te entendo. Espera, que pon aí? Pizzería Roma, cando a fame asoma. Ostras! Moitas gracias, chaval. Oye, que che dea jallos unha propina. Ven, aquí. Ven, dísame. Pizzería Roma. Claro, ahora entendo. Chamada de Roma, non? Chamada de Roma. El ojo non é para confundirse. Home. É para fanas adredes, joder. Non corras, non Podía corras. chamar de pizzería Manolo. Pero Papón, que es un papón. Dice que es un papón. Veña, non pasa nada. Papón. Veña, está unha mala puya tamén. Espera. Leve, don Prudencio, leve. Que ata Roma ainda ten camiño. Bueno, vamos a ver, hai aquí... Vamos pa aí. Temos que dar un número de teléfono que vostedes teñen que compoñer, son 9 cifras, e vai dar Esther 3. Pero primeiro imos de festa. A ver que hai esta fin de semana. E logo colla un lápiz e papel, A ver, San Xurxo Cabaleiro, Salceda de Caselas, Pontevedra. un saúdo para Salceda de Caselas. Moi ben. A festa na honra a Virxe do Ramo, Boebre, Pontedeume, na Coruña. Poebre, moi ben. A festa de Fillo de Puimenta, aquí estemos. Aí está. Respeito, Lugo. Facendo luar hoxe con nós. O San Xurxo, Camariñas. Picos para Camariñas. As festas na honra de San Outelo, Celas de Peiro, Culleredo. Máis bicos para celas de Peiro. Festas da Pascuilla, Mugares, Toén. Alá por Ourense. Moi ben, Mugares. Andaina popular Valdo Dubra contra o cancro. Eso é, pois para eles a nosa aperta, solidaridade. Moi ben, agora sí Espera que chega... temos outras tres festas que temos que ver aí outros cartéis. Perdón, Vamos aquí ver manda, outras tres. Aquí mandas. Mando eu. Dalle aí. Festas na honra a Santa Cruz, o Canizo, na Agudiña. Saúdo para Canizo. Festas na honra a San Marcos, Carelle, Sobrado. Carello, que estaban de festa, verdad? E festas de San Marcos de Román, Santiso, Ben, na San Coruña. Román, estupendamente, perfecto. Agora sí que podemos continuar. 3 cifras, Atención, vayan apuntando xa, Pois a ver, anotade porque o número de teléfono comeza por 645. Repito, 645. Anotade porque ainda queda o resto do número de teléfono para despois poder empezar a chamar. Pois perfectamente. E unha aperta tamén para San Marcos, donde a Televisión de Galicia... Ten ali a súa... Pois ten a súa... sede central. Debería de estar a banda de gaitas pasando por trás de nós, pero non Sí, sei, debía. igual aparecen, Igual aparecen. En 3, Ai, aí veñen. Eu sabía que... Aí está. Anda, mira. 645 dos tres primeiros números, así me gusta. Un aplauso grande, son airiños do Castelo que veñen dende Mos e van facer algo que nunca vimos Ai, é verdad. Que fai vostede? sardo. Toca gaita ou que? Eu non abro esa consulta, vou bailar con estes. Pero, Bueno, son airiños do Castelo que, repito, non deixen de ver a actuación que nos van mostrar, porque por primeira vez imos ver unha coreografía absolutamente diferente ao que temos visto en bandas de gaitas. vamos bailar con eles. E vamos bailar con eles. A publicidade e inmediatamente tocan eles, Vémonos agora. Son 4 minutos, non o perdan.